A cidadanía de Ourense, como parte da cidadanía galega, ten unha longa historia de loita na defensa dos seus dereitos cívicos, sociais, culturais, lingüísticos e medioambientais. Recordamos o triunfo popular que impediu a instalación dunha celulosa ou o espolio do noso xardín do Posío. E saudamos con ledicia chamada de varios colectivos e organizacións a concentrarse o 15 de maio de 2011. A cidadanía, farta de mentiras e abusos, ocupou as prazas de todo o Estado para facerlle ver os gobernantes que xa era dabondo, que xa chegaba de abuso, que xa non representaban o pobo, e para berrarlles que estábamos nunha situación crítica por mor dunha gran estafa que eles xurdiran para enriquecerse a conta da cidadanía.